Queríamos achegar un pouco esta idea, este faladoiro, dende, como parte da programación de Orgullo, dende Avante e dende Roga Colectiva, porque, claro, primeiro que facelo fora de xuño, porque Orgullo é todo ano e non só no mes de xuño. E logo tamén porque a historia que coñecemos todos do Orgullo ven de América, ven de Stonewall, aquí tamén pasaron cousas. Entón queríamos tamén un pouco recuperar un pouquiño esas figuras, esos movimentos que houve aquí na Galiza e tamén difundir un pouco a nosa historia, porque claro, creo que sobre todo hoxendía é moi importante recuperar figuras históricas, lembrar loitas pasadas e sobre todo para ver de onde vimos e tamén para avanzar e tomar nota, porque hai moitas cousas aquí que creo que por desgraza siguen moi vixentes e que incluso deberíamos intentar un pouco imitar en algún caso. Entón, ocorrenos invitar a doutora Daniela Fernández, que é historiadora e bueno, sabe moitísimo desta temática, recuperar figuras históricas LGBT galegas nada, temos aquí unhas preguntiñas preparadas para irlle facendo. Logo, por suposto, é un faladoiro, entón, se en calquera momento queredes aportar algo, facer preguntas, o que queirades, está aberto o espazo. Nada, cando queirades, non sei. Eu agradezo moito o vosso convite, tanto a Avante como a Roga, o feito de organizar este tipo de encontros ao redor da nosa historia, non? Que ainda estamos en proceso de rescatar, de recoñecer, de coñecer, non? Antes de nada, quería dicirvos que isto, como dixo o Boutré, é un faladoiro, entón, aínda que este aula se preste así a un rollo moi magistral, no que hai unha tarima, vos está desde baixo, non? Me chame doutora, este tipo de cousas. Bueno, Polín, porque si o es... A cuestión é que iso, que fagamos un faladoiro, non? Que se vos estou contando cualquera cousa e queredes interrumpir, preguntar sobre iso, volver sobre algunha cuestión, facer unha pregunta, que mellor pois, non estea recollida, pois compartamos aquí entre todos e fagamos disto unha conversa a ser posible constructiva, non? Pois nada, pois agradecidísima polo convite e por todo. Pois, primeiro, claro, a Stonewall, bueno, sabemos todos que foi unha protesta, foron uns disturbios. Bueno, eu basei un pouco as preguntas nun libro que, perdón, que está facendo de aquí para suxeitar, pero un libro que fixeron aquí Daniela e Xandre, que fala un pouco precisamente do tema deste faladoiro. Falase aquí de como empeza ese movimento e como tamén a raíz de eso se vai estendendo e como movimentos activistas e organizacións van enterándose desa revolta e se vai estendendo a outras partes do mundo tamén a nivel internacional. Entón, a primeira pregunta era como chega esta información ao movimento LGBT na Galicia dentro do ámbito internacional, tendo en conta que, claro, Stonewall foi a finais dos 60 e daquela todavía estaba a ditadura. Entón, como tamén pode chegar esa información tendo ese aparato de censura do franquismo? Sí, Stonewall, como dixeches, foi un evento que aconteceu nun lugar moi específico, non? Que foi New York, pero que tivo unha proxección internacional moi grande. Ata ese momento non había desenvolto en moitos lugares do Occidente ou non se desenvolvera aínda pois un activismo como podemos coñecer a día de hoxe para alén do Berlín dos anos 20, que quen di que aquilo que pasou ali foi os primeiros conatos de activismo no mundo, en tanto que situaron leis e situaron reformas no Parlamento, non? E crearon espazos seguros, algo que acabou pois o Terceiro Reich e todo ascenso nazi. Para alén diso, Stonewall mudou o xeito de entender a disidencia sexual en Occidente e puxo na axenda de moitos colectivos e moitas persoas a necesidade de mellorar a súa situación e de loitar contra unha situación que era
global en Occidente como era a persecución, a vigilancia, o castigo, a represión, as redadas, non? As detencións das persoas disidentes sexuais, nomeadamente das persoas disidentes de xénero, pois como as BATS, como as trans, aínda que non se libraba ninguén. Claro, Stonewall comezou a xerar mudanzas para alén dos Estados Unidos, como pode ser en América Latina, onde se organizan colectivos concretos, non? Creo que son dos primeiros en seguir este rastro, esta onda de Stonewall e comezar a organizarse. Comeza a haber mudanzas legislativas como pode ser en Reino Unido, comeza a haber debates, non? En Occidente, e ao final todo iso chegaba de algún modo na prensa convencional, porque aínda que existía unha censura moi grande, os xornais facíanse eco este tipo de cousas. Por exemplo, cando a principios dos 70 se despenaliza a homosexualidade en Reino Unido, pois casi todos os xornais galegos falanos de en Reino Unido acaba de despenalizar a homosexualidade, cun discurso que xa podemos imaginar, non? Pero falábase diso, chegaban as noticias de algún xeito. Aquí quixen apoiar un pouco todo isto como material gráfico. Aquí ven un exemplo de tantísimos de como a prensa galega de finais dos 70 vai recollendo esas cousas, vai recollendo estes debates, cun discurso, como dicimos, pois patoloxizador, criminalizador aínda, que arrastra moitos deixes da dictadura, non vou entrar a ler isto, pero podedes imaginarvos o tono co que está escrito. Aí xa se vai coñecendo algo, pero é verdade, como dís, que ao final este clima de censura, este clima de falla de liberdade de expresión, este clima de violencia política da dictadura aínda vixente, dificulta que estas novas cheguen ás persoas disidentes sexuais ou ás persoas interesadas nunha mudanza política con respecto á situación da disidencia sexual. Nese senso, por exemplo, temos casos de persoas que puideron viaxar ao estranxeiro, que viñan para cá, que traían publicacións agochadas. Un exemplo interesante en Cataluña é o de Armand de Fluvià, que foi un dos xeradores do activismo catalán, que foi dos primeiros do Estado tamén, desde os 76, e que sempre comenta que, bueno, pues, que comezaron a organizarse grazas a importar libros, xornais e información do que estaba pasando fora. Boas. E despois todo iso circulaba, non? Todo iso circulaba. Por exemplo, despois falarei dun dos primeiros colectivos do país, que foi a Fronte de Liberación Homosexual Galega, que se organizou en semiclandestinidade, cando aínda eran ilegal este tipo de organizacións. Conservamos algunhas actas das primeiras xuntanzas e o que vemos é que o que facían, entre outras cousas, era compartir esta información, compartir libros, non? Debatir sobre eles, empezar a darlle tamén un soporte teórico a todo aquilo que coñecían, pero que por falla de oportunidades pois non puideron expresar, explicar, debater, non? Como facemos aquí hoxe, a partir de aí pois darlle un corpus político pensando nunha liberación futura na que as persoas foran iguais independentemente da súa orientación sexual. Non, entón, como digo, sí, a censura foi difícil, pero a xente tivo estrategias para sorteala de moitos xeitos. O mercado negro existiu, se ibas a país traerme isto existiu, non? Claro. Non sei quen ten tal publicación deixama. Entón, bueno, isto tamén é importante, porque na que falemos tanto de represión e tanto destas cousas, hai que ter en conta tamén que as persoas souberon resistir e souberon organizarse algún xeito por trás de todo iso, non? Sí, non hai que tomar nunca en vano o poder da rede clandestina. Eu creo que bueno, unha das ferramentas precisamente de represión que había aquela era a famosa lei de peligrosidade social naquel momento que tipo de normativas había que afectaban especialmente a disidencias sexuais? Porque claro, a ver, o expresión de xénero, porque claro, supoño que habería de todo, porque daquela, eu que sei, un tipo que levara o pelo longo xa, de todo, seguro que era, pero en concreto, que tipo de exixencias terían estos primeiros colectivos e que cousas lles afectaban máis no seu día a día? Bueno, pois esta pregunta implica que me estendo un pouco máis en como foi a violencia do réxime franquista contra a disidencia sexual no seu conxunto. Para min actuaba en moitas ocasións como unha pirámide invertida, non? E isto é unha teoría propia que todo o mundo pode discutir se queredes.
Pero pareceme interesante porque creo que existe certo relato tamén, sobre todo nos activismos máis institucionalizados, non? Que vencellan a violencia e a disidencia sexual como algo propio do réxime franquista. E non foi propio do réxime franquista, sino que foi algo que o superou. Por detrás, por diante, o sea, despois do propio réxime, e incluso en democracias occidentais, non? Nas que existían. Estendeuse máis alá da ditadura. Exacto, máis alá da ditadura e máis alá das dictaduras, que isto tamén é importante, non? Houbo democracias con este tipo de legislación ao longo de todo o mundo. Entón, bueno, eu falo desta pirámide invertida porque creo que a meirande parte de actos violentos contra as persoas disidentes sexuais partían dunha figura administrativa que existiu durante o réxime franquista e moito antes, que eran os gobernadores civiles. Os gobernadores civiles eran a máxima autoridade das provincias, era como os presidentes das provincias, non? Pode ser o Rueda de Coruña, o mellor. Sí. Estes gobernadores civiles, desde finais do 19, tiñan entre as súas funcións posibles a posibilidade de dicir cal era a moral normativa obrigatoria a través de circulares que emitía, non? Circular para que a xente cumpra a moralidade nos baños e nas praias. A xente que vai aos baños e as praias non pode levar saias curtas, pois non estou inventando. O dos baños e as praias non, pero das saias curtas sí. Circular contra as blasfemias. A quen se escoite dicindo tal vai ser detido, non? Entón, esta xente que controlaba a moral e definía que era moral tiña os instrumentos para facer cumplir ese tipo de prerrogativas. Como? Controlaban os corpos policiais, non? E tiñan a capacidade de impoñer sancións e impoñer arrestos curtos de 15 días ás persoas que contraviñeran este tipo de discursos ou de circulares que les facían, non? Entón é moi común que durante toda a dictadura, e antes, como dicen, e despois, houvese o que coñecemos como multas, sancións e arrestos gubernativos. Isto é, a policía víate na rúa facendo alguna cousa fora dos códigos morais, detíñate, ias á comisaría, como moito pasabas 15 días ali pechade, non? E ias pa tua casa cunha multa, pois, que non era unha violencia menor, non? Pero que existía. E isto non deixaba tanto rastro documental, porque non temos expedientes destas multas, como podemos ter de outro tipo de jurisdiccións, entón son máis difíciles de seguir. Pero sí que crea un clima de violencia, de algún xeito impregnado na sociedade que exerce a policía dunha forma moi arbitraria, que lles permite vigilar os nosos espazos dos colectivos, non? Que lles permite actuar un pouco pola súa conta. Isto mantívose, como dicen, dende antes do réxime ata despois. Logo estaba a xustiza ordinaria, que eran os tribunais de cada partido judicial, non? Os tribunais de toda a vida. Xulgado de instrucción de Coruña, xulgado de instrucción de Carballo, xulgado de instrucción de Padrón. Estes xulgados podían abrir procesos ás persoas que nos consideramos disidentes sexuais por un delito que estivo no Código Penal dende mitad do século XIX até 1988, que era o delito de escándalo público. O delito de escándalo público dicía cualquier acto contrario ao pudor e ás boas costumes, e non definía o que era pudor e boas costumes, non? Isto é importante porque lles permite definilo sobre a marcha. Claro, facer o que lles dé a gana. Exacto. Calquer acto contrario ao pudor e ás boas costumes que teña trascendencia ou publicidade, que se fagan público dun delito que está castigado con penas de prisión, con tal, non? Entón, este tipo de xulgados abriu moitos expedientes sobre estas cousas a persoas disidentes sexuais. Eu traballando en Galiza atopei moitísimos, non? Moitos máis dos que esperaba, e moitos máis, sen dúbida, do que era a xustiza especial, que era xa outra rama. Claro, a xustiza ordinaria e o delito de escándalo público condenaban as persoas polos actos concretos que cometían, non? Pola súa publicidade, por exemplo, se te pillaban nun parque facendo cruising, non? Pois iban a condenar por ese acto concreto nese parque que chegou a xente. Pero non polo que eras, senón polo que fixeches. Claro, a metade dos 50, durante o ano 1954, como xa sabedes, o réxime franquista modifica unha lei que viña a Segunda República, que se chamaba a Lei de Vagos e Maleantes, e que era unha xustiza preventiva. Vale? Unha xustiza que, a diferencia da ordinaria, que condenaba polos actos, condenaba polo estado mental da persoa que lle levaba a cometer este tipo de actos. Entón xa non era o que fixeches nun parque, sino non que eres porque faz cousas nos parques. A patoloxización da identidade. Claro, o feito de poñer unha etiqueta, un estado mental aos suxeitos que fan as cousas. Non?
Din que as persoas que teñen esa etiqueta, ese estado mental, que califican como de homosexualidade, ainda que é un paraguas moi amplo, para elas, no ano 54, son perigosas para a sociedade. Teñen perigo de corromper, estender ese virus, que a día de hoxe tamén escutan este tipo de discursos, non? Pois iso. E, polo tanto, a Xustiza Especial condena polo que se é. Esta Xustiza Especial muda dende a Lei de Vagos Maleantes de 1954 a unha nova lei que se chamará a Lei de Perigosidade e Rehabilitación Social no ano 70, que xa é un ano post-Stonewall, que xa é un ano no que no mundo estaba empezando a caer este tipo de leis, non? Pero que aquí se renova con iso, con os intereses moi postos, ademais, en conseguir a reeducación das persoas de xeitos que non temos aínda ben investigados, pero que entendemos, que sí que temos algunhas probas de que se referían a terapias aversivas, electroshocks, todo este tipo de cousas, non? Esta España, por exemplo, non temos registrada ninguna lobotomía, en Portugal sí que hai algunha registrada, non? Lobotomía sabedes o que era, esta práctica cirúrxica de meter un pao, bueno, de reventar o cerebro para que non soubeses quen eras e, por tanto, non foras queer, non? Básicamente, se non sabías quen eras. Entón, esta Xustiza Especial mantense até o ano 78, cando se consigue eliminar pola forza, pola luta dos colectivos, pola propia creación da Constitución. A día de hoxe, as nosas retóricas nos din que a Xustiza Especial era o único que existía. Non? É o máis famoso, non? E sempre dicimos, 40 anos da despenalización, tal. Ollo, 40 anos, ou 45, non sei os que fai, de que se desregula a Xustiza Especial. Pero a Xustiza Ordinaria sigue penalizando ata o 88 co escándalo público, sobre todo as mulleres trans, durante os anos 80. Hai outros delitos, como o delito de lesións, que tamén se aplica a moitas mulleres trans, que é que se descubre que te operaches, pois se te aplica un delito de lesións contra ti mesma, non? E, polo tanto, acabas na cadea dese xeito, e logo todo o que facían os gobernadores civiles. Entón, eu explico un pouco todo este rollo do franquismo para dicir que ao final eran moitos instrumentos que creaban un clima social en ocasións moi difícil, que levaban as persoas a ocultamento, que levaban a non ter información de quen eran, non a ter medo, a estar expostas, e aínda que no 78 se derroga esa Xustiza Especial, a violencia permaneceu despois, non? E as posibilidades de que te pillaran nun parque e acabar na cadea seguían existindo, aínda que, bueno, sin esa outra ferramenta ou de calquer tipo de procesamento. E todo isto, pois, ao final, como dicen, constriñe a vida das persoas que nese momento operan. Importante dicir aquí tamén que isto será unha reivindicación dos colectivos no orgullo, que a democratización non acabou con isto e estas persoas eran conscientes, aínda que hoxe os relatos que defenden o réxime do 78 nos digan que sí, non? Os colectivos LGBT galegos e de todo o Estado estiveron en contra da Constitución porque non incluía o dereito a, bueno, a ser, non? O dereito a ser, podemos resumilo aí. Estiveron en contra da lei de amnistía, non? Que supostamente acaba coa dictadura porque non amnistiou aos presos sociais, non? E víronse totalmente apartadas dese proceso democratizador. Entón, é moi importante poñer o foco aquí, non? Porque a transición non trouxo as cousas per se, non? E como dixen, a dictadura tampouco era o único que... Bueno, se imos a Estados Unidos había leis semellantes. Reino Unido, Alemania, non? Francia, Portugal, por suposto. Entón, bueno, tamén hai que ver isto nun prisma occidental. Pero claro, cando o occidente está empezando a amular eso, pues Stonewall, aquí, aínda se reforza con esa lei de perigosidade e rehabilitación social. Claro. Pero a chapa, sí. Pensando en lo que acabas de comentar, ¿no? ¿Por qué se crea esa lei cando se está, non sei, sendo máis benévolos noutros países? Bueno, pois eu creo que polo propio réxime. O réxime dos anos 50 tiña moito medo de que a apertura a que se estaba sometendo de diferentes xeitos, non? O réxime dos 50 comeza a mudar, a entrar na ONU, comeza a facer alianzas con os americanos, con os estadounidenses, perdón, comeza a recibir moito turismo. E iso crealle ansiedade, sobre todo aos sectores máis católicos que din, olla, esta apertura vai destrozar todo o que fixemos nun plano moral na sociedade, non? E comezan a poñerse con máis forza a perseguilo, as redadas, non? Todo este tipo de cuestións. E si, nos 70 ainda hai un réxime vixente vivo que ainda quedan longos anos, non? E que está renovando ese tipo de compromisos, ainda que a resposta
dá para debate, non? Porque, por exemplo, a liña que seguiu Portugal, que tamén estaba en un réxime dictatorial, foi diferente. Portugal é verdade que non despenaliza até comezos dos 80, pero xa nesta década xa non hai detencións, xa se ven moi poucas detencións, cando aquí hai máis aínda, non? Entón, bon, aínda hai que seguir investigando, pero é o propio réxime que non quere, non? Non quere que a súa labor, a súa tarefa de construir unha nación viril, non, masculina, recta e hetero, se veña abaixo tan rápido. Tamén, así o turismo que estaba chegando, sobre todo a Levante, era un turismo, bueno, por menos en determinados puntos, era turismo abertamente gay. Sí, porque había zonas... O réxime xogou sempre coa dobre moral, non? Xogou sempre con isto, había zonas permisivas. Temos o exemplo de Torremolinos, non? En Torremolinos concentraba unha gran cantidade de turismo gay, sobre todo, e o réxime sabía, e ainda que sí que hubo bastantes redadas cara aos finales da época, había permisividade. Aquí en Vigo, temos o exemplo de Samil, non? En Vigo, era un lugar moito máis permisivo, sempre que as persoas tiveran para dar un servizo a unha heterosexualidade que buscaba morbo e que buscaba en moitas ocasións bueno, pois abrir as súas... Non, perdón, se enganchaba. A mí lembrame un pouco pro teu comentario máis a situación de Qatar no Mundial, que se dixo aos fans de fútbol gays que podían ir e non fixeran nada, que non ian ser perseguidos. Claro, se dixo moi ben que os gays catarís non teñen ese mesmo dereito, esa seguridade a poder ir a... Sí, hai unha cuestión de interese, pero hai que ter cuidado tamén por non pensar que esta cuestión de interese que permite certa expresión en certos espazos concretos significa que o réxime fora diferente ou que aplicara esa política en todos os lugares, non? Porque sí, por un lado permitía e por outro lado tiña ansiedade, tiña medo de que sempre iba a dar iso, non? Que sempre iba a dar iso ao resto. Pero non falo só do tema de disidencia sexual, falo, por exemplo, dos bañadores cortos, das suecas, non? O famoso que se vía tanto na tele, deste tipo de cousas que ao final, pois sí, aínda que se permitía, se necesitaba, non? Tamén se intentaba reforzar para outros lugares para que iso non se estendera. Sí. Bueno, isto non é Galiza, pero en Santander, na Península da Madalena, que hai praias e tal, hai unha moi pequeniña que está ao lado da grande, que é a praia dos bikinis, que se chamaba así porque precisamente nesa praia pequena, máis apartada e máis agochada, era onde se permitía levar bikinis, e no resto das praias non, que sempre xogan con ceder un pouquiño, pero con moito... Coutado, non? Sí, moi... Bueno, falábamos antes de que falabas dos colectivos que reclamaban que esta normativa se estende e que a chegada da Constitución se sigue mantendo esta represión. Quería tamén preguntarche que organizacións e que colectivos había nesta época, nos 70, nos 80... Pois o primeiro colectivo do que temos noticia é a Fronte de Liberación Homosexual Galega, e concretamente esta nota que publican no ano 77 no xornal, a revista contracultural El Pope, non? No que explican pois por que xorden, que piden, non? Que preocupan. Claro, estamos nun momento de mudanza política, estamos en plena transición, non? A xente está empezando a organizar por moitas cousas, sobre todo políticas, sobre todo en partidos políticos, pero por outras moitas cousas, pois loita ambiental, loita veciñal, e as persoas disidentes sexuais, e non só, senón tamén moitas persoas heteros ou biseteros que se unen a esta loita, din, oia, hai que pular tamén porque esta cuestión estea na axenda política. Comezan a organizar en semiclandestinidade este colectivo, que era a Frente Galega de Liberación Homosexual, como dixen. As persoas que nos transmiten hoxe as súas experiencias falanos de xuntanzas en pisos de estudantes, de amigas, o sea, algo moi informal, non? Pero, bueno, xa van producindo discurso, aínda que sexa informal, non? Porque moitas veces cando escutamos a persoas que militaban aquí quitanlle moita importancia, pero a mí parece moi importante esa produción de discurso e ese feito de situar unhas demandas concretas nunha loita política que está, de algún xeito, artellándose no país, non? En xornais convencionais como puido ser o Pueblo Galego, ainda que era máis contracultural. Por certo, será o único que publique en castelán. Logo se adoptarán o galego
militarán en diferentes partidos e sobre todo terán unha óptica do que é a liberación homosexual que é diferente a óptica do orgullo, que ten máis que ver pois, cunha, aquí Sandra pode non explicar mellor, non? Cunha identidade de teoría política máis comunista, máis de unha mudanza total social, non? Unha mudanza de sistema, construir outros horizontes nese senso. Como dixen, este colectivo permanece en semiclandestinidade, ten pouca efectividade para alén destas novas de prensa, pero consigue algunhas cuestións, consigue que, por exemplo, no ano 78, moitos xornais convencionais como El Pueblo Galego, que era un xornal do movimento, o movimento, non? Tiña un aparato de prensa, e o Pueblo Galego estaba aí metido, estaba totalmente controlado polo momento e ainda así publicaba cousas da FLHG. Xuntáronse a nivel estatal coa COFLE, que era a coordinadora de Frentes de Liberación Homosexual do Estado Español, xeraron lazos con xente de Sevilla, con xente de Euskal Herria, con xente de Cataluña, e comezaron un pouco a darlle pulo ao movimento. No 79, concretamente, penso que nese ano xa conseguen unha celebración como tal de orgullo que consiste na leitura dun manifesto, non moito máis, pero no que xa participan partidos políticos da esquerda, non? Do meu punto de vista, aí consiguen o que é o seu objetivo, que a esquerda, nomeadamente a esquerda comunista, meta isto na súa xenda de un xeito, non? Comeza a defender este tipo de cuestións. Claro, no 78, como dicen, cae a LRPS, non? A Lei de Periodicidade e Rehabilitación Social. Sigue a violencia de moitos xeitos, pero estes colectivos xa poden legalizarse, de algún xeito, non? Xa poden legalizarse e xa xorden doutro xeito o que coñecemos como a Coordinadora de Colectivos Gays de Galicia. Aquí xa muda de liberación homosexual a colectivos gays, non? Gay é unha palabra que se está importando dentro do Reino Unido que busca xerar unha especie de respectabilidade no activismo, non? Rachar con esa idea de exclusión, de marginalidade, chegar a máis persoas, crean colectivos en Coruña, en Compostela, en Vigo, para mí o máis importante, teñen unha asociación de mulleres, de lesbianas, non publican o primeiro fanzine LGBT como tal en galego, chamado Turuxo, que está disponible online, que é superinteresante, crean festas, non? Aquí unha foto, unha desas festas, festa de fin de ano, carnaval gay, non sei que, camping gay, ou seja, construen espazos de sociabilidade, porque todo non vai ser a loita política, non? Porque ao final xuntarse, construir e poder ser quen eran, non? Tamén é loita política. Sí, sobre todo despois de cantas décadas en poder facer precisamente eso. Exactamente, non? E de feito traía unha imaxe que era para máis para adiante, pero vou a poñer xa. Spoilers. Spoilers, e chego ata aquí. É unha carta, conservamos a día de hoxe un fondo documental con cartas que enviaron diferentes persoas do país a estes colectivos cando coñecían que se estaban comezando a organizar, non? Aquí traemos un exemplo, hai moitas máis, dunha carta de Cerano Bowler, do 29 de xuño do 81. Antón te fixo non sei cuantísimos anos, non sei, son malísima en mates, pero non é de onte a carta, non? E di, que tal, amigos? Aquí estou de volta a este rincón deixado a man de Deus, despois de pasar a fin de semana noutra galaxia, porque foi esa a sensación que tiven. Non ten, no tempo pasado con Bosco en Castrelos. Castrelos foi a festa que se fixo despois da primeira manifestación, non? En Castrelos, na festa gay. Ainda estou, se alguén non entende, aluciñando, vale, ainda estou aluciñando. Pode ser porque non frecuento moito o ambiente gay, non por complexo, senón por falta de tempo e oportunidade. Había outras persoas que escriben e dicían, bueno, pues teño un vivo nunha tapadera, estou casado nun matrimonio hetero, bueno, grazas a que existides, porque cando me escapo podo ser eu, podo disfrutar, podo estar fora do armario. Esta carta é sempre un exemplo, non? Do que estas cousas, ao final, xeraban nas persoas. Aquí temos un exemplo, ademais, lonxe de Vigo, no rural, non? En Celanova. Había moitos máis tamén, sobre todo estas casas chegaban de lonxe, de fora, non? A xente da cidade non precisaban enviar, porque mellor ia ás asambleas. Pero para que vexamos o impacto final deste tipo de activismos, que vai para alén de encher unha rúa de xente, non? Que vai con mudar o paradigma co que as persoas se entenden a si mesmas, se explican a si mesmas e o que se agarran para poder ser, non? Como di esta persoa, aquilo pareceume irreal, por unhas horas sentíme transportado a outro mundo, máis sinxelo,
máis vivo e máis alegre. É bonita a carta, a verdade. Agora desfacemos spoilers e volvemos aquí. Se estaba explicando que isto xerou uno CC Gaga creando este tipo de espazos, non? A mí do Camping Gay do Día da Patria, que foi un deses espazos, tenme super intrigada. Aquilo debeu ser algo do que sin dúbida eu iría pasar a cine. Sí, además cantouse o hino galego, tal, o sea, foi unha mestura, claro, moitas destas persoas militaban tamén noutro tipo de movimentos, non? Como dixen, xa tiñan colectivos de mulleres, ben, sí, por exemplo, na foto, non, de amor, que nos expresa esa foto, máis que por fin, non? Por fin podo un pouco expresarme eu fora do que me mandan. Sí, que además, o sea, como un neno nun cumple, que ten toda a cara pintarrajeada e que está feliz. Exacto, que por fin estas persoas tiñan a oportunidade de ter o seu cumple, non? Sí, literalmente, sí. Que pasa? Logo creo que vas preguntar sobre isto, chegan os 80, a cousa desactívase por moitas movidas, por moitas razóns, pero son as lesbianas inmersas dentro do feminismo galego os que durante toda esta década manteñen este pulo, non, organizativo. Non hai colectivos, o sea, non hai colectivos gays de homens como tal no país nos 80 para além destes que acabo de escribir e que rematan a comezos da década, pero en moitas organizacións do feminismo galego, pois como dicen, comezas a debater sobre o lesbianismo, comezas a meter mensaxes de algún xeito, non? É unha organización concreta que é a Asociación Galega da Muller crea as comisións de lesbianas, que xa son os primeiros colectivos como tal de lesbianas, dentro do aparato do feminismo, non? Pero son, non? Crean unha labor moi grande de visibilidade, porque todo este proceso tan bonito a transición deixou fora a persoas, deixou fora non sempre, pero en ocasións as trans, non? E as lesbianas, pois, aínda que sí que houve unha certa inclusividade, claro, viñan de ter unha lousa moi grande de silencio, de omisión durante a dictadura, na que non se falaba de lesbianismo, porque falar de lesbianismo supuña darlle a xencia ás mulleres para alén dos homes, non? Por lo tanto, iso era un tema totalmente tabú. Estas mulleres... Claro, non vai ser que se enteren que poden ser lesbianas e la liamos. O que a xente saiba que unha muller pode disfrutar sin un pene, non? Claro, é como... Sinto xenitocentrismo aquí, pero realmente era como se pensaba, non? Elas o que tiveron que facer era un traballo moi grande de visibilidade. Por exemplo, está unha foto das primeiras xornadas de feministas lésbicas en Ferrol no ano 85, segundas foron no 87 nesta facultade, pero as de Ferrol foron importantes porque empapelaron a cidade con cartaces a favor do lesbianismo, dicindo que, bueno, pues a favor de todo isto, a radio dali, a prensa, os sectores católicos fixeronse eco desto que estaban facendo, xerou debate, pero ao final eses debates son o que fan que a cousa medre, non? Entón, pois, así moi reducido, pero entre os 70 e os 80, pois, se alguén di que non houve nada, non ten razón. Bueno, que eu lendo o libro enterei, o sea, sabía deste acontecemento, pero non sabía o alcance que tivo, entón quería que nos falaras un pouco do que se coñece, porque igual vos non sabedes que en Galiza tivemos unha cousa que foi como denominada o Stonewall galego. Entón, falanos aquí deste acontecemento tan guai. Hai moito debate coa etiqueta. Sí, bueno, unha etiqueta que tal, pero... Porque realmente non se pode comparar no sentido que foi Stonewall, non? Que foi unha loita directa contra a policía por persoas que estaban totalmente nas marxes. É o que se chama isto, que basicamente chamase así porque é a primeira movilización de resistencia, por dicilo así, non? Que hai no que se documenta no país. No ano 80, creo que era. Sí, non me lembro se era a principios do 81 ou era a fines do 80, pero está nese marco temporal. Consiste en que nunhas xuntanzas da COFEL, parece que con vida chamada COFEL, pero con COFEL, nunhas xuntanzas da COFEL que se fai en Coruña, hai dúas persoas da COFEL que van a unha cafetería moi pija do centro, a cafetería Manhattan, que sigue a día de hoxe, que non sei se coñecedes, a tomar algo, non? Parece que tiñan que pola súa pluma, sobre todo a pluma que lles daba unha pasmina que levaba un destes homes, ou seja, non sei como explicar, un pano, non? Un fular, sí. Pois botáronos dali, da cafetería. Botáronos da cafetería, e claro, é que xusto botáronos no momento no que estaba facendo a xuntanza de colectivos. Entón, claro, tiñan acceso a un montón de xente e convocaron rapidamente, mira, que nos acaban de botar de aquí por gays, por maricas, non? Xusto estamos loitando contra isto, entón vámonos a organizar. Que fixeron?
Foron, según contan, 300 persoas, entraron dentro do local, consumiron, según contan, gin tonic e cousas caras, non? E despois de bebelas, pois fixeron o simpa máis grande da historia de Galicia, que aquí sí que incluso podemos dicir iso, non? Que foi o simpa máis grande da historia de Galicia. E fixeron unha concentración á porta, repartiron panfletos, protestaron, a policía interveu, multou e creo que detivo algunhas destas persoas por escándalo público, que aínda que non foi o delito como tal, tiña que ver con estas multas gubernativas das que falaba antes. Fixos unha campaña de recollida de firmas, esta suba que estes colectivos tamén se derán a coñecer fora do país, chegaron a Barcelona. A día de hoxe, por exemplo, conservamos tacos de firmas enviadas dende Cataluña, non? Para apoiar a esta xente, ou por outras cousas que organizaban nese momento. Entón, pois sí, eu creo que o de Stonewall galego ven polo feito de que é a primeira movilización así de resistencia que se fai, non? Pero non a última, e é importante que vayamos recuperando este tipo de cuestións, non? A mí, por exemplo, hai moitísimas, pero hoxe vou traervos aquí outra da que se coñece moi pouco e creo que debería estar á orde do día, non é tan bella, é de metade dos 90, e é unha manifestación que se fixo en Coruña, concretamente, como dixen, no 96, por un fenómeno que se dá en todo o Estado, que é o feito de que grupúsculos de neonazis patrullen as zonas de cruising, dean malleiras aos homens que ali se concentran, non? E que a intervención da policía, cando iso se denuncia, sexa doblemente victimizadora, pois negando a posibilidade de interpoñer denuncias, pois o mellor cuestionando o relato que se dá, negándose a levar as persoas ao hospital, non? Cando se pedía á policía que, por favor, que vigilara esos entornos tan pasados, 90, non? O que facía a policía aí era fichar as propias persoas do colectivo que se xuntaban nos parques. É moi curioso, este fenómeno, de novo digo que creo que se debería coñecer máis, cando creo que no 96 a delegación do goberno de Coruña publica antes as denuncias de que os neonazis non paran de patrullar tanto os Ardís de Méndez Núñez de Coruña, que era un espazo de cruising moi concreto, como a Alameda de Compostela, o que falle publica unha nota de prensa dicindo que, bueno, que xa solucionan coa policía indo ali a identificar persoas e poñen no comunicado de tipo homosexual, non? Claro, isto de identificar persoas de tipo homosexual é o que fai a dictadura, non? E siguen facendo igual nos 90 e están recoñecendo ata o punto de que esa nota de prensa chegou ao Congreso, da man do BNG, non? Houve debate no Congreso, xa. E en Coruña hubo unha manifestación bastante importante para ser a cidade, non? Creo que de unhas 500, 600 persoas para liberar ese espazo que era do colectivo, non? Bueno, pues, isto podría ser outro Stonewall galego, pero hubo máis, non? En ese senso, pues, está ben que vayamos recuperando eses momentos nos que o colectivo colleu e dixo, mira, por aquí non paso, voume revolver contra isto, somos un suxeito político e temos dereitos e imos loitar por nosos dereitos, non? Entón, atravesaron, neste caso de Coruña, pues, toda Méndez Núñez, pasaban por diante dunha comisaría que estaba xusto ao lado de Méndez Núñez, chegaron á Praza Merepita, fixeron unha sentada, pero ben que como outras moitas cousas que seguro que aquí coñecedes máis que a min, non? De que a nosa historia está plagada de loita. Que, bueno, a min o tema este do que se chamaba o Stonewall galego, este tipo de cousas, eu estaba lendo e dicía Deus, pero que ao mellor é un pensamento que a min se me tal, pero decía, jolín, é que non facemos cousas así, é rollo de meternos 300 persoas nunha cafetería e marchar sin pagar, que deste tipo de actos creo que temos que tomar nota, o sea, non só coñecelos por tal, porque tamén hai que dar ás veces un pouco de guerra e deixar que tamén se institucionalice incluso un pouco a loita, pero bueno, isto é máis que unha pregunta, era un comentario. Pero bueno, como estábamos falando do orgullo, quería eso, que nos comentaras tamén un pouco cando foi e como foi o primeiro orgullo da Galicia. Vale. Continúo entón. Volvemos a FLH, o sea, sí, Frente a Liberación Homosexual Galega, non? Houve unha mudanza, como dixen antes. Os primeiros anos, os anos por lo menos deste colectivo, non foi o orgullo. Foi a liberación homosexual, non? Se callar ten que ver con esta reflexión de como despois se muda o foco desde a liberación homosexual cara ao orgullo. Claro. Que bueno, que eu nin o critico nin o deixo de criticar, pero pareceme
que dá para reflexionar, non? E aquí creo, ademais, que celebraba o 25, non o 28. Se calhar Sandra sabe máis por ese baile de datos, díceme que non, así como que Sandra en plan, yo. Pero os dous, tres primeiros anos celebrouse o 25, non? O primeiro simplemente con este manifesto que se publica no Pueblo Gallego. El Pueblo Gallego, este manifesto do 78, el Pueblo Galego é un xornal que publica en castelán, non? Pero aquí a FLHG se está publicando en galego, non? Se está poñendo un pouco cales son as cousas que pide polo orgullo. Pois, por exemplo, calquer xeito de represión legal da homosexualidade, a derogación da LPRS, non? Herdado do franquismo. Pero tamén fala, fixadevos aquí, pola derogación inmediata dos artigos do Código Penal e castigo da homosexualidade. Iso que estaba falando da justicia ordinaria que non falamos tanto que durou ata 88, non? Porque se recoñece de inmediato na Constitución o dereito natural e inalienável de toda persoa a súa propia sexualidade, que non se recoñeceu na Constitución. Pola amnistía homosexual, que non se conseguiu, non? Pola despenalización inmediata de todos os actos homosexuais, que tampouco se conseguiu. Bueno, era unha serie de demandas que chegan á prensa, non? No 78 concretamente. No 79, e aquí estou mesturando cousas, publícase, por exemplo, esta portada, esta foto de capa do xornal, nosa terra, non? Para celebrar o orgullo, no ano 1979, sí, de xullo, pero era para celebrar o orgullo, xa hai máis visibilidade, xa non hai clandestinidade, non, xa todas estas mensaxes se están poñendo na xenda. No 80, volvemos para atrás, temos estas dúas fotos, xa existe CCG, xa existe CCG, comeza a facer unha campaña de, sobre todo, repartir bandeiras, poñer algúns cartaces, xuntarse en algunhas cidades concretas do país a facer este traballo, non? Cousas puntuais, aquí temos un par de fotos desta cuestión, non? No 81 xa se fai a primeira mani do orgullo, que xa é orgullo como tal, xa non é liberación homosexual, é orgullo e xa non é o 25, sino que é o 28. E foi brutal, como encheu Vigo, o mellor non polo número de xente, quero dicir, vale, 500 persoas a viría aí, creo que dobraban da outra rúa, ainda hai fotos que se ven con máis xente, non? Pero pola mestura de loitas, non, que concentrou, pola grande cantidade de sectores políticos que acudiron, polo que supuso iso na cidade, polo grado de visibilidade que comprendía unha mani como esta. Eu nesta foto, por exemplo, vexo unha cousa moi clara, e é que hai moita xente marchando polo centro da rúa, non? Hai diferentes faixas que nos falan dunha unidade política de causas, non? Vemos da Asamblea Nacional Popular Galega, pero tamén do Partido Comunista Galego, das sociedades de veciñas e dun montón de cuestións. E vemos que é moi interesante a unha grande cantidade de veciñas e veciños e veciñes na beira da rúa simplemente ollando como pasa esta marcha, non? Que iso non o veríamos unha foto dunha mani de día de hoxe. Con iso podemos facer a idea do que isto supuña, do que isto implicaba, do que isto cuestionaba e do que isto visibilizaba neste tempo, non? E do importante que foi esta mani, que sí, que o mellor en Barcelona foi no 77 e aquí foi no 81, pero... Tuvo que se me ocurre de por que se facía inicialmente o 25 e non o 28, porque o 28 de xuño é o día no que se asinou o Estatuto de Autonomía de Galicia. Entón, igual hai que se intentaba reivindicar esta data igual que pasa co 17 de maio, que é o Día Internacional contra a LGTB-fobia. Non era que no 17 gañaron as letras galegas e no 28 gañou o orgullo, porque tamén que nos caren as dúas datas importantes con dúas datas importantes do galeguismo. Claro. Sí, a verdade é que temos aí eses solapamentos. Sí, pode ser. Habría que... Estaría ben miralo, sí, eu nunca me parei a mirar iso, pero é interesante, sen dúbida. Bueno, aquí temos máis fotos, non? Como? Seguro. Pois aí temos unha pregunta que facerlle. Aquí vos traio máis fotos de orgullo, hai máis, pero simplemente algunhas deste primeiro orgullo de Vigo do ano 81. E ao lado temos, pois, algunhas das cousas que lles lanzaron algunhas persoas, bueno, pois que se achegaban a mani a increpar, non? Como, según me contaches, volveu a pasar a día de hoxe. Outro día, bueno, por desgracia, bueno, isto xa leva a actualidade, tal, é tamén un comentario máis que unha pregunta, pero que nos últimos anos sí que se ven moitas máis increpacións ao colectivo LGBT, non só na mani do orgullo, que fai uns anos tamén houve increpacións na do 8M o bloqueo LGBT, e bueno, que está divertido el panorama. Totalmente, pois neste momento lanzaban isto, non? Que además, que
estou vendo que era un evento que debía estar anunciado e tal, Sí, moi anunciado. porque estaban preparados, cos papeliños, en plan feitos a máquina, estiveron aí a noite anterior aí, clec, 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 lesbianas, no. É verdade. Sí, é que... Sí, os eventos estaban moi anunciados, anunciados en prensa, con roldas de prensa, con comunicados, pusieron cartaces, claro, querían que É que fora me xente fai, a máis. faime moita gracia, por un lado, dai moita pena que se lles increpara, pero tamén que me fai moita gracia todo o tempo que lles consumiu e o espazo mental estar aí cas máquinas facendo, e si facemos papelitos que ponga lesbianas no gracias, como se fose unha servilleta dunha cafetería, en plan, clic, clic, clic. A verdade é que nunca parei a pensar isto, pero para min pode ser que teña bueno, se calhar é posterior, non? Pero un paralelismo coa loita medioambiental e antinuclear, non? Se dian nucleares no gracias, non? E por un pouco facerse con ecos desta Sí, porque, bueno, desta que cuestión. igual fago tamén spoiler da seguinte pregunta, que era que como influe no desenvolvemento do Podemos movemento. xuntalas porque ao final... Porque o que quería preguntar era tamén como outros movementos, outras loitas sociais influen e axudan a desenvolver o movemento LGBT, e estou lembrando unha foto que está no libro este, que é unha mani, creo que é antinuclear ou algo así, que que colectivo Gay da Coruña que os movementos estaban, as loitas estaban misturadas, todo isto que falamos hoxe da interseccionalidade estaba moi presente daquela. Sen dúbida, sí. E pois xa enganchamos coa outra pregunta. Sí, esta é outra das faixas famosas, non? Do colectivo de Coruña, neste caso, somos activos, pasivos, mas nunca radioactivos. Esta non é a mellor foto. Hai fotos con moita mellor calidade deste evento, vale? Esta simplemente que fixen isto un pouco de presa e puxen, pero hai fotos mellores. Pero sí, é justamente o exemplo, non? A militancia non é unha militancia únicamente pola túa pequena parceliña, porque sabíase que ao final de que sirve liberarte ti se non nos liberamos todos, non? De que sirve liberarte ti se vives nunha Galiza radioactiva? De que sirve liberarte, non? Se tes unha opresión en moitos aspectos da túa vida, como no laboral. Bueno, por exemplo, seguimos ao fondo deste colectivo, o 1º de maio era todo un evento tamén, non? Con comunicados de apoiar as outras organizacións, de imos a túa mani, de facemos este traballo, a colaboración coas asociacións de veciñas, non? Pois iso, unha visión ao final en amplo espectro do que é a liberación, non? E do que é a democracia tamén e a construción de outro tempo político diferente ao da dictadura. Unha visión que se callar, pois, no punto de vista de que sabou máis a opinión persoal, a introducción do capitalismo dentro da propia loita acabou por degradar de algún xeito, non? Sí. Pero que, sen dúbida, pois, bueno, creo que os activismos seguen mantendo en grande medida no país, non todos, non algúns, pero sí que é básica, non? Que é importante a hora de construir un futuro de liberdade. Non se trata desta típica prerrogativa tamén que ven de unha especie de superioridade moral ás veces de xente moi leída dentro da esquerda que nos di, non, mira, primeiro ten que chegar o comunismo, non? E logo xa chegará o demais. Non se trata diso, trátase de pular porque todo chegue ao final, non? De pular porque eu teño os meus dereitos, pero que tamén ti e tamén o resto, non? Claro, e que tamén ese tipo de discursos ao final levan a abandonar loitas, a darlle prioridade a unhas cousas sobre outras e acaba xustificando cousas como bueno, sí, que sei, o racismo é importante, pero primeiro hai que os dereitos tal son importantes, pero primeiro sí, pero que todo vai unido e ao final todas as represións que nos atravesan teñen a mesma causa, teñen o a min pareceme moi de admirar como daquela que se entendía perfectamente esa conxuntura, como era unha necesidade tamén. Sí. Unha necesidade, pois, aí da propia dictadura ao final e bueno, tamén da propia socialización política das persoas, non? Eu dubido que alguén militar só nunha cousa nesta época. Non, seguramente estarían en moitas outras e ao final, pois, vai habendo unha correa de transmisión de mensaxes, de discursos, de xeitos de ver o mundo, non? De xeitos de mudalo tamén, pero si, eu tamén penso que esa idea
ao final desactiva. Tamén hai que ver as cousas no seu contexto, non? Os partidos, sobre todo a esquerda, tiñan medo de que despois de tanto tempo en clandestinidade se lles fora a militancia nestas causas que non tiñan que ver co importante que se entendía en ese momento, non? Que era construir algo novo despois dunha dictadura da que se saía, non? Hai que entender as cousas no seu contexto e os debates no seu contexto. Pero sí, penso que... Hai cousas que tampouco son tan diferentes, porque hai moi pouca xente que coñece a día de hoxe que si milita, que só milita nun sitio. xa, Sí. Sí. Había un par de fotos, aparecen como unas pancartas, tenían el marco de prostitución o prostitución. Ah, sí. Entonces quería preguntar como si hubo como algún cuestionamiento como sobre el trabajo sexual, como no movimento cuidadego, como... Pois, eu non encontrei nos poucos debates que se conservan. No feminismo galego sí que houve máis debate, pero no movimento de liberación sexual non. É curioso porque o traballo sexual estaba moi presente nesa época, non? De feito, ia a falar despois disto. Moitas das mulleres trans que coñecemos a día de hoxe que viven nesa época simplemente podían subsistir en base a este traballo sexual, non? Claro, tamén medíase moi ben dentro dos colectivos, isto é unha opinión, do que se falaba e de con que nos relacionaban, non? E en ocasións pois había intentos de separarse dunha visión máis marxinal do que era o colectivo, esa visión que construe a propia dictadura, non? De que a única saída do traballo sexual, da marginalización, do chapero, e intenta, claro, tamén collendo un pouco esa etiqueta de gay, de algo respetable, de algo que está lonxe diso, non? Entón vamos evitar meternos tanto nesas cousas, pero bon, xa vos digo, non hai nas fontes algo explícito que nos diga que falaran diso, tampouco quer dizer que non o falaran, non? Claro, a ver, é que eu, polo que ao mellor podo deducir é que quizáis, seguramente, houbera algún tipo de criminalización da prostitución, igual tiveran que moverse con certa clandestinidade. Quero dicir, eu estou 100% segura de que había prostitutas neste tipo de movimentos, e manis e todo, pero que ou non o dixeran ou pediran non expoñerse como tal, precisamente porque o mellor ir por aí no medio de Vigo nunha manifestación podía ao mellor supoñerlles problemas ou algo, quero dicir. Tampouco sei exactamente, non sei de legislación daquela, nin de como tal, pero quero dicir que seguramente habería tamén algún tipo de... Sí, sin dúbida ya. Pero bueno, a ver, que estaba aí esa pancarta, quero dicir que... Prostitución. Sí. Pon o poder, a potencia e a reprime. É algo do casco vello. Non sei que casco vello, claro, igual. Sabes, eu vin esa faixa moitas veces, non me metí nela porque non entendo por onde vai, non? Non sei se o que quere dicir é limpemos o casco vello de traballadores sexuais ou o que quere dicir é respetemos as traballadoras sexuais do casco vello. Entón, bon, este sería unha investigación super interesante para a época, pero que non está feita. Non digo desta faixa, digo en xeral de como o traballo sexual entraba dentro destes debates, non? Dentro do feminismo, como digo, sí que o mellor se pode atopar algo máis, online incluso, porque hai moitos dos documentos do feminismo galego desta época están pendurados no Consello da Cultura Galega, accesibles para todos. Sí. Pero sí, dentro do caso dos movimentos, dos sitios eu creo que é unha... Pode ser a asociación de vecinos. Sí, é verdade, sí, é verdade. A V, sí, a asociación de vecinos. Claro, o poder a non sei que e a reprime. Entón igual se está falando do poder. Pois se alguén quere facer algunha investigación do estilo, xa sabes que buscar a xente da asociación de vecinos do casco vello. Non, pero... Por exemplo, pasaba co gueto, non? Coa idea do gueto, que moitas destas persoas tiñan que acudir ao que elas consideraban gueto para subsistir, non? Que eran espazos acoutados, como podían ser Samil, como podían ser os bares de ambiente, como podían ser certos lugares, simplemente para socializar, para conocer xente, e logo criticábamos casi sempre nas súas publicacións, non? Quer dizer, medían moito as estrategias discursivas que seguían. E tamén, bueno, que isto igual un apunte, pero que curioso que diga Casco Vello, porque, por exemplo, que son de Lugo, a zona da Tinería, que era a zona da prostitución, ata non fai tanto, que curioso como que igual nos cascos vellos das cidades había aí esos... Sí, aquí no Pombal, por exemplo, sí, é que o feito de que os cascos vellos se centrificaran e se volveran
cus hipsters é moito máis posterior, si, nesta época moitas cidades pois, era onde estaba en moitas ocasións o degenerado, atendendo Sí. as palabras do réxime. Pero en realidad ocurre eso dos cascos vellos, ou partes históricas de moitas cidades e vilas de Europa, porque é o que chamaba, non me lembro moi ben, había un autor que falaba da simplificación e os procesos que chamaban de pre-simplificación, que non hai ninguén que ocupe e chega ao capitalismo e que ocupa os cascos vellos e a situación que temos hoxe en día, que xa estaba por aí pulgada a clasificación masiva que os equipos españoles temos desde os anos 50 e 60, precisamente ven de aí, que son os cascos vellos que non tiñan esa ocupación, que a xente estaba morrendo, que estaban crecendo os barrios, que estaban buscando cosas por el sindicato vertical, que estaban os enxanches, por exemplo, de aquí, e eran precisamente, e así que mencionan, son os colectivos con diferentes expresións as que ocupan, porque o sector da prostitución e de xente trans en Madrid e la Pies, pero tamén hai moitísima información, se exploraban aí moitísimas cousas, a ver que se vaciaban as corralas e mandaban a xente a vivir a Vallecas ubicada, que era moi curioso como vaciaban a Presobeira, mandaban as aforas e eran os colectivos oprimíos de la Presobeira que estaban ocupando estas zonas. En París ocurre tamén en varias zonas moi cercanas a monumentos que hoxe en día están sacándose fotos, pero que había moitísimas destadas. Fago coña publicitaria que se concentra en dereitos das traballadores sexuais e estamos preparando un curso para o mes de empezamos agora no mes de xullo e vai se estender hasta setembro. Entón, non imos a publicar moito externamente, sabemos que nos poden dar un scratch e intentar tocar nos dos espazos, pero se vos interesa continuar con o curso, escribirnos na página da Rede de Banda e isto interesa ler o curso. Empeza o día 15 de xullo e creo que 15 e 17, martes e xoves seguinte, e despois xa sobre traballo sexual, sobre marco legal, cuestións prácticas sobre distintos marcos legales diferentes, historia do activismo dos traballadores sexuales, sindicalismo de traballadores sexuales, isto é unha perspectiva bastante crítica. Se vos interesa, podemos falar de cuestiones de banda. Sí, pois bueno, agora teño aquí preparada unha pregunta que, ao mellor, bueno, falar de orgullo, pero que estamos agora falando outra cosa, pero tamén interesábanos preguntar que papel xoga o que se entendía como travestismo, é dicir, o dereito a vestirse, a afirmarse como unha persoa que era, non igual ca a definición, digamos, oficial ou máis criminalizada do que travestismo, que, bueno, que eso. Igual que homosexualidade nun parogas moi grande, eu creo que isto tamén o era, porque o mellor, que sei, unha rapaza con pantalón xa estaba aí, ou o pano corado que levaban estas persoas na cafetería Manhattan. E que papel xoga daquela para a construcción deste movimento de orgullo e tamén este movimento de dereitos, porque nestas leis sí que había moitas, bueno, nestas leis tamén nestas normativas que ti falabas, que deixaban así un pouco no aire sen definir para poder un pouco xogar co seu propio criterio e como tiveran o aire ese día tamén. Sí, a expresión de xénero estaba no centro da actuación do propio Estado a hora de exercer violencia, non? Contra a disidencia sexual en moitas ocasións. De feito, despois da concentración no Manhattan Plaza, os colectivos denuncian que deteñen a un dos seus integrantes, isto que dixen, que o detiveron por escándalo público, por levar as unhas pintadas. Non?
Non digo que fora un motivo de detención o feito de levar as unhas pintadas realmente nesa época, non, pero é o que expresan, non? Sí. E non me extrañaría que fora verdade, que dixeran, pasa así, pois isto é un motivo de escándalo, pois veste para o calabozo comigo. Non. A reivindicación de que as persoas tiveran o dereito de vestir e expresarse como quixeran xa está dentro do primeiro colectivo galego, de feito, da primeira nota de prensa que fan, que esta do Pope aquí está cortada. Sí, creo que aquí non aparece, non? Mira, Aparece... reconocimiento y garantía del derecho de toda persona a vestirse y a adornarse como quiera. Tal cual, sí. Pois mira. Sí, cosa que diga... Pois xusto aquí xa aparece, non? Esa reivindicación. Que bien diferente, non? Ainda que vai moi na liña tamén da reivindicación polo respeto ás persoas trans, que existe tamén nesta primeira reivindicación que fan no ano 77. Concretamente falando de operacións de cambio de sexo, pero ben. Durante pouco despois disto, isto é algo que comeza pasando en Barcelona, inténtase fuxir de algún xeito disto, non? Métese un pouco no mesmo paraguas o travestismo, o trans estaba no mesmo paraguas, non? E está a día de hoxe no mesmo paraguas. E comeza a procurarse unha distancia por rachar tamén coa idea do réxime que non separou en ningún momento entre identidades, entre orientacións, non? Que construía un estereotipo do marica como afeminado, non? Que se vestía deste xeito, non? Moitos colectivos querían rachar con esa imaxe que supostamente pusera o réxime en riba e cargan contra a pluma nos seus discursos, cargan contra o feito de vestirse deste xeito, cargan contra o trans directamente, non? A realidade, nesta altura, eu polo que vin nesta mani, atopei algunhas persoas que vestían dun xeito pouco normativo, aínda que sen cuestionar a súa identidade de partida, non? Estaba na mani, igual, non? Pero sí que é certo que seguimos máis cara ao trans, había todo un grupo de persoas trans en Vigo, de mulleres trans, concretamente, que non tiñan contacto con estes colectivos. E non podían telo, porque a súa situación de marginalidade era tal que non lles daba espazo para a loita colectiva, nin sequera para coñecelos. Non, e estes colectivos tampouco falaban delas. Sobre todo traballadoras sexuais, non falamos tanto diso, traballadoras sexuais que se xuntaban polos cascos vellos e por tantos outros lugares, non, que estaban expostas a detencións. De feito, preparando esta palestra, descubrí unha detención que non coñecía do ano 76 dunha persoa na Alameda de Compostela detida por travestirse. Directamente, que non sabía que existía e que é interesante por no ano 76 xa. A cuestión é que as persoas trans, as mulleres trans nomeadamente, estaban excluídas, marginalizadas dentro de, dunha vida nómada, pulando por sobrevivir, non, en cabarets concretos. Neste caso este grupo estaba en Samil, non por iso non facían reivindicacións, tamén reivindicaban. De feito, escribín hai tempo un artigo sobre estas mulleres en concreto e sobre como puxeron moitas reivindicacións fora destes colectivos, a amarse do orgullo, a amarse das movilizacións, non? Nos xornais dicindo que querían mellorar a súa vida. Non? Logo, co tempo, despois deste primeiro pulo de finais dos 70 e principios dos 70, o travestismo entendendo como cuestionar os mandatos rígidos con respecto á vestimenta estiveron moi presentes no colectivo. De feito, as festas drags eran comuns dentro das celebracións do orgullo, dos lugares de sociabilidade que construían os colectivos. Se ven as persoas trans, pois, dende un punto de vista, ata que non chega a Laura Bogolla e comeza a poñer esa palabra na axenda a finais dos 90, están totalmente ausentes, non? Sí. Sinto esta resposta, pero é que esta pregunta dá para unha palestra sobre... Sí, non, pero además que tamén enlaza un pouquiño ca que teño despois, que esa tendencia que ten certa parte do movimento a ver, que é comprensible tamén intentar afastarse igual dun estereotipo de algo, porque efectivamente o colectivo somos todo xente moi diversa e non encaixamos precisamente eu creo que se reducimos a unha frase todo o que queremos reivindicar e que somos persoas diversas e que é algo que sucede e non pasa nada, pero esa tendencia que ten o movimento, que tamén pasa noutros países, de intentar buscar igual un asimilacionismo ou querer alonxarse para intentar
vivir unha vida normal ou querer asimilarse dentro dunha sociedade e dicir somos persoas normais, non tedes que temernos porque só queremos vivir a nosa vida, pero nese intento deixar de lado eso, compañeiras trans, prostitutas, etc. E creo que eso pasou tamén un pouco ca crise do SIDA, que había movementos que se alonxaban un pouco de tal precisamente polo estigma que tiña. Entón quería preguntar que como afecta este momento como afecta isto ao movemento LGBT na Galiza. Bueno, volvendo co que estaba antes de entrar aí, o que estabas Sí. dicindo antes, sí, para min ten que ver coa asunción da etiqueta do gay, que eu non digo que a día de hoxe esa etiqueta se usa así, non? Pero en ese momento sí, non? Como un modelo de respetabilidade que se afastaba deste tipo de cuestións que consideraban que eran estereotipos do discurso que tiñan enfrente, non? O travestismo, o traballo sexual tamén, non? Claro, ao final, a mensaxe que se transmitía ou que querían transmitir dentro deste paradigma era un bocado a idea de que nós tamén podemos ser cidadáns con capacidade de consumir e reproducirnos dentro deste sistema capitalista que busca que consumamos e nos reproduzamos, non? E podemos ser asimiladas dese xeito, e por iso temos que deixar atrás a outras que outras, non? Sí. Non existen. Entón, pois, vese todo un pouco aí. O do SIDA, de un punto de vista está máis por investigar, hai algunhas persoas que coñecen moito mellor que a min desta cuestión. De feito, creo que fixeron unha mesa redonda en Compostela non hai moitos anos, non? No que viña un destes activistas que a verdade é que era super interesante todo o que nos contaba. Dende mi punto de vista, tendo traballado sobre estes colectivos concretamente queer, eu diría que o SIDA, sen dúbida, debeu ser unha causa desmobilizadora moi grande, non? Ver que morren as túas amigas, ver que está vendo unha pandemia que nos está barrendo do mapa, que está xerando un estigma brutal por enriba nosa, sen dúbida debeu ser un elemento desmobilizador e mellor unhas explicacións de por que nos 80 non houve colectivos como os houve antes do SIDA, justamente, non? Ainda que tamén pode haber outras explicacións, pero sen dúbida o SIDA pois estivo presente dese xeito. Tamén o SIDA trouxo novas oportunidades organizativas sinto sacar algo positivo de algo tan negativo, non? Pero a hora de xerar colectivos propios, non? Como o propio compañeiro que estive falando outro día, e que ao final eran colectivos que eran vitais para a disidencia sexual en moitas ocasións, non? Grazas ao soporte que daban, e grazas tamén a rachar con ese discurso do estigma que ao final a quen afectaba sobre todo era as persoas dos activismos queer. Dende o meu punto de vista, isto é unha reflexión que teño feita moi recente e que traigo aquí para debatir, non? Porque Abrimos melón. Dende o meu punto de vista, unha cuestión que conseguiu a crise do SIDA foi mudar o obxecto dunha parte do activismo dende unha imaginada ou casi posible liberación, non? Que mude toda a sociedade, que construa un lugar igualitario, non? Nesta liberación sexual de que falábamos, cara a un activismo máis de acadar parches que nos permitan seguir vivindo, non? Por exemplo, despois da crise do SIDA a principios dos 90, cando se comeza a pedir o registro de parellas de feito, que é a antesala da lei de matrimonio sexual e que se pida iso, non simplemente que nos deixen registrarnos como parellas. Claro, que o SIDA puso contra as cuerdas a moitas persoas que dixeron, de repente estou vivindo nun piso coa miña compañeira, o meu compañeiro ou compañeire, morre, non teño dereito a esa vivenda, non teño dereito a visitar un hospital, non teño dereito a un montón de cousas, a tomar decisións, a compartir unha conta bancaria, non? Pois nese senso, eu creo que iso catapulta que os activismos posteriores centren as súas reivindicacións, non todos, pero unha parte, non? En cuestións tan concretas, tan institucionalizadas ao final, non? Como pode ser pois, a cuestión das parellas de feito, tamén muda o xeito no que se fai activismo, repartir pois métodos profilácticos nos lugares de cruising se conviste pois na orde do día ao final, non? Sí. Moitas reivindicacións, non? Que ao final pois, engloban esta posibilidade xa non de mudalo todo, sino de polo menos poder vivir e poder subsistir de algún xeito, non? Claro, que a ver, eu tamén entendo que despois dun igual casi como unha explosión eso, na transición de reivindicacións tan fortes de facer isto e tal, e de súpeto aparece esta cousa que ou tes
compas que están morrendo desto, ou estás ti pasando precisamente pola enfermidade, ou tes que estar coidando, que tamén habería moita xente que tería a tarefa de coidar. Entón, claro, cando xa máis ou menos se estabiliza a situación, eu entendo que a xente estaría, por un lado, bueno, que habería, por desgraza, moitas menos persoas, porque falecen, e tamén que a xente que queda estaría, por un lado, traumatizadísima, polo feito de ver como desaparece a xente, o movimento, que os movimentos son a xente, os construe a xente, que isto nunca hai que esquecelo, e logo tamén a xente que está cuidando. Entón, eu tamén entendo que igual que despois de todo eso, que pensas, bueno, pois mira, vamos pouco a pouco, seguramente non tiveran nin forzas nin enerxías para coller e empezar outra vez como... Tamén porque non é o mesmo contexto social, non é o mesmo unha transición na que se redacta a Constitución, se está intentando como transformar e crear unha nación nova, que nos 90 ou igual principios dos 2000 xa está todo asentado, xa está, entón, e tamén cando xa está todo asentado, o sistema xa non lle interesa cambiar, porque xa está feito, xa funciona, que ben que máis queredes, que... Entón, tamén quería preguntarche que como chegamos a hoxe en día, que antes falaba e tamén comentabas ti esa especie de non, a ver, non quero categorizar, pero sí esa loita non máis institucional, pero sí de ir conseguindo cousas pouco a pouco en lugar de, non, lo reventamos todo e a tomar por saco. Como se vai desenvolvemento ata o que coñecemos hoxe como que é orgullo, que por sorte sí que é verdade que na Galiza está, pois, hai en varias cidades, hai mani todos os anos, hai eventos, hai programación, incluso as propias institucións gubernamentais, pois esos concellos, diputacións, etcétera, pasan a formar parte do, o sea, a programar, non digo organizar orgullo, porque evidentemente eso corresponde e ten que seguir sendo así sempre ás asociacións e ao colectivo e ao colectivo organizado, pero que menudo cambio tamén de que houbera estos alguaciles provinciais que facían as circulares, criminalizaban o que lles dera gana por aquí, por exemplo, que está Compostela Diversa, que goiva... Eu quería facer unha pregunta antes de... Sí. Eu tiña información de que despois da crise do SIDA o colectivo cambia de LGBT a LGBT, en teoría polo cuidado das lesbianas. Sí, é verdade. Porque eu, cando normalmente escoito falar en xeral de historia do colectivo, sinto que hai unha maior visibilización das protestas polo cruising, das protestas pola prostitución, porque as persoas trans ocupaban eses espazos, pero non adoito escoitar onde estaban as lesbianas. E claro, agora tampouco escoitei moito máis que ese feminismo como as lesbianas existen. Non, que onde estaban na Galiza, se estaban nos conventos ou onde estaban, non? Porque era porque estaban máis identificadas, non saían a luz, non saían a visibilidade, se existen realmente registros ou simplemente que a comunidade gay sempre ten máis presencia e o resto queda un pouco. Sí, non, totalmente, tes toda a razón. Depende da época. Claro, coñecemos pouco. O problema principal é que coñecemos pouco en base tamén a que moitas investigadores non se preguntaron sobre iso, non? E só traballaron nunha perspectiva masculina e de que as fontes falan un pouco disto por esa cuestión do silenciamento que houve tan forte durante a dictadura e que se estende durante toda a época dos 80. Durante a dictadura agora estamos empezando a coñecer un pouco máis onde estaban. De feito, estou traballando con unhas colegas nunha cousa nun artigo que se chama xusto así, onde estaban as lesbianas, onde estaban en ese momento e por que non se fala delas. Porque é que nos dixo, incluso lésbicas, que nos dixeron, non, é que non aparecen porque non sufriron represión como tal, porque a represión era a represión social do propio machismo, do propio patriarcado, de como operaba. Pero estamos vendo que sí
sufriron violencia concreta a través de internamentos no Patronato de Protección da Muller, por exemplo, non? Que durante toda a dictadura conseguiu deter, internar e intentar reeducar de xeitos moi aversivos Terapias de conversión. exactamente a moitísimas lésbicas, non? Internamentos tamén psiquiátricos, creo que aquí en Couso tamén hai algún exemplo. Agora estáse recuperando un pouco todo iso desta institución que se estendeu até a mitad dos 80, o sea, que non foi unha cousa só da dictadura. Agora ben, se falamos dos activismos, o que nos queda delas, un pouco o relato que hai delas son as que participaron aí, falaron a día de hoxe, non? Algúnas participaron destes colectivos de homes que como dixen, pois, sobre todo destes colectivos mixtos, perdón, na coordinadora de colectivos de gays de Galicia, por exemplo, tiñan unha pequena sección, publicaban algo no Aturuxo concreto, non, sobre lesbianas neste órgano, aínda que moitas aí denunciaron que foron a militar cara ao feminismo justamente porque aí reproducían os homes reproducían as estruturas patriarcais que había na sociedade, non? E que ao final, pues, que para militar un lugar onde estían recibindo esa opresión, pois que entendían que o feminismo era un espazo moito máis seguro. E isto, gracias a Trujillo, non ten un estudo super interesante sobre esta cuestión e sobre como abandonar estes momentos para entrar dentro do feminismo. E dentro do feminismo, pois sí, destacar o que dixen antes, de que houve debates concretos, de que algunhas se visibilizaron no país, como puido ser Queizán, non? Como puido ser Narina Santos, pero que o feminismo tamén tivo problemas con isto, non? Tamén, do mesmo xeito que o mellor momentos de ideación homosexual, perdón, momentos gays querían distanciarse do trans, moitos sectores do feminismo querían distanciarse do lésbico, non? Para que non se lle expuxera esa etiqueta, non? Porque se entendía que ese era o insulto que se lles facía e que, por tanto, iban a estar cedendo a ese propio insulto. Ainda así, construíron dentro de aí, non? Dixen o destes encontros porque creo que son das cousas máis importantes, non? Que non se coñecen e que construíu unha visibilidade brutal cando non a había. Outra cousa que podemos comentar, non? De que pasaba, de onde estaban fora das cousas que quedaron públicas, son entrevistas que algunhas compañeiras fixeron a mulleres lésbicas que ven nesta época e nos falan de redes de sociabilidade que existen, non? Que se encontran con compañeiras, que se reproducen ao final, pero que permanecen totalmente no ámbito do privado. Que o mellor son casas concretas de compañeiras concretas, onde se queda, non? Onde se fan cousas. Que o mellor son códigos comunicativos propios que reproducen pola rúa e que non coñecemos a día de hoxe, porque sabe que tampouco estaban feitos para que coñezamos a día de hoxe, non? Como chiscar un ollo, como cousas así. Quero dicir que ao final, malia este silenciamento, existiron, e estiveron, e construíron, e disfrutaron do mesmo xeito, non? É totalmente certo que hai que poñelas moitísimo máis no discurso. Que pasa que moitas veces deixámonos levar por esa falla de fontes, non? E falamos menos diso e parece que só falamos de homes ou de mulleres trans neste caso, non? Agora están saindo, perdón, que se boli levou del... Agora están saindo máis cousas. Hai pouco, por exemplo, non se coñeces un caso, estou traballando un caso que é dun home trans, non? Podemos entenderlo así con prismas actuais, pero que tamén podería facer parte, sen dúbida, das xenealoxías lésbicas do país. É o 39 detido nun concello do país chamado Manolo Santiso, non? E que é procesado como unha muller lésbica porque quería manter tamén relacións con mulleres. Bueno, pois pouco a pouco vamos sacando cousas, non? E seguramente consigamos darlle a volta a isto. Claro, tamén... Polo menos algo da axenda, non? Que hai que facer. Claro, tamén daquela, eu creo que agora temos moitísima máis definición e vocabulario do que había entón, como falábamos antes, que primeiro foi liberación homosexual e logo foi orgullo, que logo aparece a palabra gay e se vai infiltrando, que eu creo que moitas persoas e moitas casuísticas que o mellor hoxe temos 50.000 etiquetas para definilas, daquela ou non había palabras ou non había necesidade ou se incluían dentro dun mesmo termo paraugas e tamén eu creo que este tipo de situacións tamén contribúen a que tampouco nos cheguen, tampouco, claro, efectivamente podemos caer
na trampa de coller unha mirada actual e reinterpretar o pasado, decir, non, que esta persoa era tal ou esta persoa era cual, pero que sí que é verdade que daquela igual tampouco había esa capacidade de... Cando dicían homosexualidade referíanse a todo, claro. A mellor a día de hoxe podemos pensar a outro xeito, pero referíanse a todo. Claro, unha cousa é que se referirán a todo e outra cousa é que no fondo lle deran visibilidade a todo, non? Claro, non, obviamente, eso era... Sí, pensaban, e seguramente entrevistamos activistas desa época e pensan, non, que o seu paraguas agrupaba tamén as mulleres, e é verdade que había mulleres nestes colectivos, tanto na FLHG como na CCG, non? Claro, pero non era que eso, co que dicían elas mesmas, de que sí, vale, o mellor o termo é paraugas, pero nós non nos sentimos representadas, as nosas loitas non... Tamén o que comentabas antes, que podías escapar un pouco e quedarte a marxe da sociedade, eso, pues vivo ca miña compañeira de piso toda a vida e eran moi amigas e tal. Eu xa empecé a mover no ambientes negreteros en os 2000, e aquí hai algo que incluso descoñecemento de como era a vida antes, pero nos acolle de que as lesbianas e lesbianas son ellos, porque no momento que ocupaban para ellas, desaparecen para sempre. Non volvían a aparecer por un país pequeño, non aparecen nos movimientos activistas, non aparecen nas manifestaciones. Entón, ocupaban para ellas, Dios. Entón, claro, se así era nos anos 2000, igual non me pero non sei. Claro. O que tamén quería comentar do que decías, de como foi a cuestión alrededor da crisis da SIDA, e pensaban que no caso dos Estados Unidos, as mulleres lésbicas que tiveron un papel importantísimo no cuidado de persoas sobre todo, digamos, bisexuais ou de persoas trans que estaban infectadas co virus, tamén hay que entender que a forma en que se desenvolveu a crisis da SIDA na Galiza é moi diferente de como era normal. Para empezar, porque chega a Galiza o virus moito máis tarde, a crisis da SIDA nos Estados Unidos no 82, e aquí igual hasta 2-3 anos máis tarde, cando xa había punto máis financiamento nese sentido, non era como tratamos casos. E por outra parte, a caracterización da enfermidade e das persoas que a sufrían tamén era extremadamente diferente, porque na Galiza, todo se pasou nos 80, foi a crisis da heroína. Entón, a principal asociación que había para a sociedade de víctimas do SIDA non eran eles, eran os dependentes, claro. Entón, hai que entender moi por aí como se pensou a enfermidade, como se construiu o activismo alrededor. De feito, os activismos de loita contra a SIDA que estaban moi vinculados ás asociacións de nais de drogodependentes contra a droga, case máis que todas as asociacións LGBT. Porque as asociacións LGBT non se quería o estigma do VIH, entón tamén que visión un pouco estas asociacións da droga levar a punta de lanza, pero claro, hai que pensar na crisis da SIDA, é moi importante non só pensar en como foi nos Estados Unidos, sino pensar que no país. Tamén. E a ver, esa a invisibilización da identidade lésbica e que chega ata hoxe en día. De feito, un familiar meu un día preguntoume que significaba a L en LGBT e dixen lesbianas, e pensei que era liga, e pensabas que había liga gay, bisexual a nivel mundial. No, la L es de lesbianas, e claro, ten moito sentido. Sí, o sea, e isto foi fai, eu que sei, 3-4 anos, quero dicir que non... É moi de acordo con iso que dís, André. De feito, creo que sería moi interesante investigar esa cuestión, non? Que está moi pouco traballada no país de como a pandemia chega, non? E como se organizan contra ela. Xusto, falando disto, das lesbianas, non? Quería responder, non, a túa última pregunta, no senso de que unha das cousas que traen as novas décadas, sobre todo os 90 e principios dos 2000, é esa, non? É que xa van surdindo outro tipo de colectivos, nomeadamente colectivos lésbicos no país que hasta este momento non existiran fora do feminismo, non? De feito,
nos 90, cando renace un pouco o activismo no país, o que se fai son colectivos segregados xa, que isto tamén me parece unha cuestión curiosa. Por un lado se crea o colectivo gay de Compostela no 89, se non me equivoco, pouco despois o colectivo lésbico, non? Que eran cousas diferentes, que resultaban cada un é nun sitio. Eu creo que iso é diferente de como entendemos o activismo hoxe en día, se cadra tamén dá para reflexionar, non? De feito, de colectivos lésbicos estaba CLI, colectivo lésbico independente nosotros tal como somos, o colectivo coruñés de gays e lesbianas. Pois mira, aí, ese está mal. Pero ese era de Coruña, non? En Compostela estaban separadas, como vimos. E logo xa van sordindo colectivos concretos, non? Xa aboga que é un exemplo que recolle esta apertura cara ao paraguas, non? Cara ao paraguas LGBT que marcará despois o que hai, non? Que esas non só sexa o gay dentro de todo. Incluso Boga non é que só sexan das primeiras, ademais, en facer visible esta cuestión lésbica, sino que xa incluen o bi, non? Que ata o momento é como se non existira o bi, case ninguén o reivindica. E xa son das primeiras tamén en incluir o trans, non? Xa cara a finais dos 90, moi principios dos 2000, en paralelo con Laura Bugallo, porque traballaban moito en conxunto. Laura Bugallo e Boga, pois cando lle chegaba un caso chamaban a Laura, viceversa, non? Laura crea o primeiro colectivo trans como tal, que era a SOA, pero era o primeiro colectivo trans, e van, pois, construindo esas siglas LGBT que siguen medrando día de hoxe para incluir a máis, e como diste, pois sí, chegando a moitos máis espacios, non sei, outros máis fotos, non? Bueno, tamén colectivos queer, non? Con maiorías precarias directamente que están impugnando todo, non? E están dicindo, mira, canseime, non queremos esa loita institucional, non queremos un matrimonio, non? Non queremos poder casarnos, queremos reventar este último matrimonio, non? Mudar a política totalmente. E todo isto, pois, vai surdindo no país, se vai dialogando, e vanse construindo cousas novas, e ao mellor colectivos que duran un ano, e outros que duran 5, que duran 10, as persoas que sempre son as mesmas, non? Pero vaise construindo, deconstruindo. Temos momentos de pulo, temos momentos de retroceso. Dende o 15 eu diría que estamos nun momento de pulo, non? No que chegamos a día de hoxe, no que ti falaste, que o orgullo xa está en casi todos os concellos, non? Case que hai moita xente que di unha cuestión de pinkwashing, sí, pode ser unha cuestión de pinkwashing, pero bendito pinkwashing, quero dicir, cando non había nada, non? No sentido de poder chegar a calquera concello e ver unha bandeira do Arco da Vella, é que outro día falaba cunha colega, que claramente agora vese que estamos nun momento de retroceso político, que podemos mudar, que é algo que podemos mudar e que xa mudamos outras veces, non quero vender un discurso derrotista con iso, non? Pero que hai persoas, compañeras, que teñen medo de que xa nin o pinkwashing, non? Entón, bon, a historia ao final non é, como eu sempre digo, unha liña que vai dende o peor cara ao mellor, o peor pode volver, as cousas teñen idas, teñen voltas. Entón, pois, a conclusión para min é que temos que seguir defendendo con orgullo o noso lesbianismo, a nosa queeridade, Xa me sorprende que me contou aquí a carreira que este ano o PSOE non levou ninguna iniciativa por orgullo ao Parlamento Galego, nin en xuño, nin agora para xullo non registrou ninguna. Que curioso! Tamén se acaba. Non, acábase. Bueno, o PSOE fai pouco quitou aí Yacu, porque, ui, que cosa máis rara é eso de queer, borrada de las mujeres, outra vez. Sí, cantísimas marcas, non? Os anos anteriores destas megacorporacións capitalistas de repente parecían aquelo que, vamos, que eran pouco máis que Marsha P. Johnson, pero e logo chega este ano, sabes, e de mí non me lembro, o sea, acabouse todo. Demostrando que a única auténtica era a de Estopa en Twitter, a famosa esa. Entón, sí, non podemos confiar nesas aliadas porque... Non, porque, a ver, se algo... Eu creo que se algo nos demostra un pouco o que eu entendo perfectamente a perspectiva máis asimilacionista de querer poder moverte dentro do propio sistema porque non te queda outra. Por exemplo, o tema de pois, se a miña parella está enferma no hospital, pois poder ter os mesmos dereitos que ten todo o mundo, que xa además se dan por sentados, pero para min non. Pero tamén o que está claro é que canto máis te deixas absorber, menos consigues cambiar as estructuras que son as que asentan a nosa represión. Eu creo que hai que tamén
voltar un pouco a esa, eu creo que esa reivindicación máis crítica, máis exhaustiva, porque tamén se algo nos demostrou a socialdemocracia e o neoliberalismo que non, as medias tintas non só non consiguen nada, senón que alimentan, ao non conseguir nada, alimentan discursos reaccionarios de extrema dereita que son os que hoxe están medrando tanto que igual a uns anos podíamos dicir que eso que están introducíndose xa están nas institucións. As institucións tamén representan esos valores. Entón, eu creo que hai que, para poder conseguir non só vencer este tipo de esta ameaza fascista, senón tamén conseguir, ca esperanza de conseguir algo moito mellor que o que temos agora, sin... non sei. A mí encanta, por exemplo, encántame isto, que é como o meme de este es el futuro que la izquierda quiere. Pues sí. Hai que nos fala, non? De recuperar ese espírito dos 70, perdón, que se perdeu, non? Esa capacidade de imaginar, aínda que simplemente sexa imaginar, non? De falarnos de que queremos e cada onde queremos ir. Claro, é que a esperanza é o que move o mundo. Entón, tamén eu creo que tamén unha das estrategias clave que teñen este tipo de movimentos ultrarrepresivos e reaccionarios é quitar a esperanza, e quitar a gana, e quitar o verme da loita dicindo, bueno, as cousas son como son, é mellor quedarnos co pouco que temos, que eu creo que tamén manter ese espírito de loita a través da esperanza é moi importante para non só para conseguir algo mellor, senón que é algo vital para a supervivencia tamén. Non sei se preguntas, comentarios. Xusto me entrei unha cousa onte, porque estaba nun curso para unhas traballadoras da Xunta sobre tamén o colectivo LGBT, claro que unha delas xa temos uns anos, por idade, coincidido con activistas LGBT dos principios do movimento, e ele falaba do impacto que tuvera o intento de golpe de Estado do 23F sobre tamén o nivel de arquivo que temos LGBT. Porque que pasou cando de repente parecía que despois de que chegara a democracia outra vez parecía que se nos iba e volvemos a dictadura, que os colectivos LGBT colleron todo o arquivo que tiñan e foron a tirarnos a ría. Sí. Entón que hai un montón de cousas que non temos que non se podes investigar porque por ese medo, sí. Cando foi o intento de golpe de Estado, o primeiro que se fixo. Preservación, sí. Sí, o meu tío daquela estaba na etapa universitaria e estaba, creo que un sindicato estudantil ou algo así. Cando se enteraron do golpe, dixo que un amigo seu, que era o secretario, o primeiro que fixo foi ir correndo onde tiñan todos os papeles e a xente que estaba sindicada e tal, e queimou todo. Dixo, o primeiro que fixo foi queimalo todo, porque, claro... Para Rodríguez, que o que fixeron foi tiralos á ría, depois, cando se tiraron á ría, deronse conta de que o papel, como estaba escrito a máquina, non se borraba, entón tuveron que recoller os papeles secalos e queimalos. Dios. Vale. Sí. Que menos ver a vida daquelas, ter algo para esconder, non? Sobre todo que agora tamén temos moitísimo arquivo, pero a min, bueno, este é un medio que teño persoal, que non só se pode traducir en isto de ter arquivo e ter documentación, senón que tamén digo, eso, vai ser nos internet un día, non temos música, non temos pelis, non temos series, agora é todo digital, todo, que a ver, o digital é fantástico porque tes unha capacidade de almacenamento, de difusión enorme, pero claro, tamén ten un carácter efímero, queramos que non, que o que antes entendíamos o papel como algo que pode desaparecer e o arquivo digital era eterno, eu creo que agora que se lle está tamén dando a volta, eu creo que tamén hai que agora, además que, a ver, que sempre falo do tema porque é a miña vida agora, pero hai no mundo arquivismo, biblioteca, hai moita xente LGBT e creo que xa que historiadoras como a ti, sabes que hai que recuperar todo isto mentras tal e sobre todo pensar
pensar non só en recuperar a historia para agora, senón para transmitila no futuro, porque é moi fácil, moi fácil, que se perda, que as xeracións que veñen non teñan siquera os rexistros do que estamos facendo hoxe en día agora. Totalmente de acordo. De feito, acórdame cando fixemos o congreso da Real Estudos Queer, unhas cousas que fixemos foi imprimir o cartazo e leválo ao arquivo do Museo da Cultura para permanecer, pero claro, fixémoslo ese día. Que tamén é un traballo, un sobreesforzo ao final, andar a imprimir as cousas que faz, non? Pero sen dúbida sería superinteresante porque estamos perdendo todo. A partir de principios dos 2000, entre principios dos 2000 e o 2010 ou por aí, moito do noso arquivo colectivo son impresións de web. Claro. De xente que o mellor non quería ler no que era na pantalla do computador e imprimía a movida, sabes? E queda iso. Que será, non? Dentro de 20 anos. Entón, claro, que vai a imprimir webs, como cada todas. máis. Tamén hai que recoñecer o poder do papel, que sí que, por exemplo, cando é orgullo calquera actividade, non ten que ser orgullo, un faladoiro como este, ou calquera actividade con temática mínimamente LGBT, cando se fai pegada de cartaces, a media hora xa aparecen arrincados, que claro, podes dicir, vale, sí, pero entón polas redes pode difundir máis, sí, pero se quitan un papel da parede por algo, é polo poder que ten ese papel, o poder de difusión das centos de miles de persoas que pasan un día pola rúa e o poden ver. E de ocupar o espazo, non? Porque ao final o virtual é un espazo, claro, o virtual é un espazo que ti podes acceder ou non, non? Pero unha rúa, ou un aula, ou un corredor dunha facultade é un espazo físico que é de todas e que estás ocupando, non? Por iso tamén reservamos isto aquí hoxe, porque, a ver, non só é historia de orgullo, jaja, pero jolín, pois tamén temos dereito a estar aquí nun aula dunha facultade falando da nosa historia. E volvendo ás lesbianas, non? O que fixeron en Ferrol, que aquí foi iso, ao final. Foi empapelalo todo. E había unha faixa moi curiosa no Ponte das Pías que chegando a Ferrol, que toda a persoa que entraba a Ferrol vía aquelo, non? Eso hai unhas radios, uns xornais, o sea, foi, como conseguir un impacto, foi empapelando todo. Temos que empapelar máis as cosas. Sí. As comunidades escolares. Sí. En Derroga podemos escanealas ou guardar copias e leválas a un arquivo ou algo, ou facer un arquivo propio, por exemplo. Porque eso tamén é patrimonio. Fándolo no Consello da Cultura. Eu sinto que tire para a institución, pero creo que ali a xente está facendo o traballo, non? As arquiveiras, famos un castafol davante, todo o que lle ver, póñelo ali. E queda custodiado. Sí. Pois é o mellor que podíades facer. Un arquivo físico en Vigo. Bastantes archivadores que nos do nome de Espeón. Que guai. Que guai. Pois mentras teñades. E amizando, por exemplo, o arquivo de Facebook. E cando eliminen esa conta, se non existe. Claro, porque precisa que como estas colectivas que non son eso, como as primeiras, que o mellor hai casi máis documentación das primeiras que das que son máis recentes, como Voga ou estas maribolleras precarias que jolín, que hai que coñecer e que hai que guardar. Interesa en Madrid hai un espacio que se chama Archivarte, que fai algo bastante interesante de todo o Estado español, recopilando revistas, cartaces. Si, eu coñezo, pero o problema que teño é que é privado. Eu teño as miñas dúbidas con iso, non? Porque creo que isto deberían ser as institucións públicas. Por exemplo, no País Valenciano hai un que se chama l'Armari e la Memoria, que é un organismo público e que fai tamén isto, non? E aquí no país non o temos, non sei se algún día o teremos, a verdade, non teño moito a ver que pasa, pero mentras área de igualdade, a ver que pero mentras non o teñamos, eu convido vos ao Consello. Por qué? Porque fai que as cousas fiquen no país.
Non? Que sí, o de Madrid, ao final a mí tamén me xera debate, non? De levar os recursos a Madrid, de que se acaben desperdigando, de que, claro, é que ao final a dispersión é un problema, non? É moi difícil facer unha investigación sobre bogas se temos un papel en cada arquivo. Incluso tamén hai moito debate co feito de facer arquivos activistas porque están fora da mirada da institución, que a mirada da institución é moi problemática. Claro. Pero, claro, que pasa con esas cousas cando se perde un local, cando morre a persoa que ten na súa casa, cando, non sei, hai unha praga de insectos, como se chaman os insectos estes? Sí. No, Eso. Esas cousas, non todas, humidades, movidas, e ao final eu creo que temos que reivindicar que a institución pública galega, neste caso o Consello, non? Que vaya acaparando cousas. Isto vou en contra de moitas compañeras queer que fan a crítica total do arquivo como sinónimo de institución, co que acabar e tal, pero non, a miña idea, a miña proposta é que acaparemos e que guardemos. A ver, é que tamén eu creo que poden convivir, pode haber arquivos activistas de asociacións que sexa de recopilación, pero creo que as institucións públicas teñen que ter tamén esa labor. Non, quero dicir, tamén é un xeito de, o sea, non só de dar visibilidade, senón de desmontar o relato de a historia foi así, pois non, mira, no arquivo estamos tamén. De feito, unhas cousas... Claro, quero dicir, eu tamén prefiro que os cartos dos impostos vayan para eso e non para outras, para Altri e outras cousas que... De feito, unhas cousas que fai o Consello, se lle pide, cando se lle doa algo, que che dá unha copia digital ou papel. Un caso dunha doazón que eu xestionei para o Consello, esta persoa, cando xa estaba a doazón avanzada, pois dixo, é que estou pensando que igual mellor fago un arquivo meu, non? Con outras do lugar no que vivo e tal, e non o do Consello. O Consello ofreceu danos os orixinais, que vamos custodiar como hai que custodialos, non? E damosche copias para que fagas un arquivo teu ou que queiras. Iso pode ser unha solución tamén. Yo de arqué gusta nos pago, pero é que teño moitos problemas con que sea privado, porque creo que... Os papeles hai que guardarlos ben en condicións tamén. Nunca plastifiquedes papeles, que son, por exemplo, Consello. Non, porque o plástico acaba deteriorando a composición. Sí. Pois nada, se non hai nada máis, podemos dar por rematada esta cousa tan guai que tivemos. E nada, gracias por vir.